Luz verde o contrato de xestión da Axencia Galega de Infraestructuras. Entre os anos 2018 e 2019 haberá un mínimo de investimento en materia de infraestructuras de 561 millóns de euros, o que equivale a un 14,5% máis do que invertíamos no ano 2017. Vamos a dar continuidade ata a súa finalización da Autovía do Morrazo, a variante de Aradas, vamos a facer un incremento do 30% no investimento en materia de reforzamento de firmes, é dicir, se trata tamén de manter as estradas xa construídas en condicións óptimas. Vamos a eliminar o 100% dos puntos negros que se ubiquen en estradas de titularidade autonómica e finalizaremos o plan de sendas que son 177 km de sendas peatonais e eh, ciclistas na comunidade autónoma